Máis cousas, dende hoxe e ata o próximo 28 de xuño as instalacións do Colexio Oficial de Médicos da Coruña será a sede da exposición Códices Iluminados, un legado científico e artístico de valor incalculable. Son máis de 20 obras mestras coas que se fai un percorrido polas principais xollas bibliográficas do patrimonio histórico español e europeo. Un dos copatrocinadores desta exposición é o editor Manuel Moleiro, o editor máis importante de facsímiles de España. Señor Moleiro, que tal? Moi bons días. Hola, buenos días. Nesta exposición faise un percorrido pola ciencia, temos aquí un libro, despois podemos velo, pola ciencia, pero tamén polo espírito, porque hai incluso a Biblia famosa encargada para o que fora despois rei de Francia. Faise un recorrido pola ciencia, o primeiro códice que se expón aí, o texto data do siglo II antes de Jesucristo, é un tratado de medicina, e as iluminacións son do siglo X bizantino, non? Pero empeza pola ciencia e termina no 1582 con un libro musulmán feito en Estambul por orden do emperador Murad III, que é un libro científico artístico. É difícil separar entre o que é a arte e o que é a ciencia e o que é a pura información en calquera dos nosos códices dos que van a estar aí, non? O que vai estar en París, que usted me señalaba, e concretamente a Biblia de San Luís, que será exposta desde o mes de outubro ao mes de enero, unha exposición patrocinada polo goberno francés, a importancia que ten para min eso, non? Porque generalmente ese tipo de exposición sempre solamente hai originales, única e exclusivamente, en este caso vai estar a Biblia de San Luís, que nos la pediron, e que por outra parte a exposición é dirigida polo conservador en jefe de miniaturas do Museo do Louvre, cargo que ten tamén para min de reconocimiento e de interesante, porque cando un goberno fai unha exposición, un goberno como Francia, o movimento de medios e posibilidades é moito maior que se afagüeu, non? Como é a relación dun editor como vostede con estas institucións que son as custodias destas xollas literarias? Bueno, é total absoluta de complicidade. Eles son os donos das xollas, é dicir, que se non contase que a complicidade absoluta e total non podría ter acceso. É dicir, unha obra como a Biblia de San Luís non ten precio, vale cualquier cantidad. Cuando pasou aquí o caso do Codex Calistinos, o revuelo que hubo, non? Pois se comparamos que a Biblia de San Luís ocurrira exactamente o mismo, o revuelo sería a nivel mundial. Aí foi tamén mundial, pero desta forma tendría unha dimensión moito máis grande, non? Porque na Biblia de San Luís, por exemplo, hai 4.887 pinturas diferentes. De hecho, aparece reflejada a Edad Media completa. Vendo esas imágenes, sábese cuáles eran os vestidos das personas, sábese o que comían, sábese o tipo de roupa que usaban, sábese o tipo de construccións, e sábese máis, sábese a relación que había entre as distintas religións, porque, por exemplo, na Biblia de San Luís tratan con bastante dureza aos xudíos, os musulmáns, en fin, hai unha relación de os cátaros de equilibrio de poder dentro da mesma sociedade, non? Neste códice que temos aquí, que estamos vendo ahora nas nosas pantallas, é un códice, digamos, de herboristería, pero é un códice no que a imaxe prima sobre todas as cousas, curiosamente como agora, no século XXI. Sí, é curioso porque Europa foi un catalizador, un sitio onde chegaron pueblos de distintos lugares do mundo, e cada un chegaba co seu idioma, non? E que utilizaban preferentemente plantas para as súas medicinas, non? Pero claro, a planta era a mesma, pero podía ter un nombre completamente diferente. Entonces chegou un momento, concretamente no ano 1440, que dixeron, bueno, vamos a hacer que eso sea entendible, non? Entonces dibujaron a planta, e a planta non se dibuja como está na naturaleza, senón se dibuja como un espécimen botánico, de modo que sea identificable por cualquier médico, cualquier persona que a necesite usar, independientemente do idioma. Logo agrega un texto, é un texto pequeno que dice que esa planta, por exemplo, nos idiomas internacionales naquel momento, que era o griego, o latín, o árabe, chamase desta maneira ou chamase da outra, non? Aunque o libro ten o título de Tratatus d'Herbis, ou sea, tratado de plantas medicinales, é máis amplio, porque incluye tamén outros elementos como son a mel, como son en fin, o uso, por exemplo, do papel, algúns produtos elaborados. De hecho, é a materia prima que servía
para a medicina, non iba a decir dos abuelos, non dos bisabuelos, tatarabuelos ou un pouco máis a base dos principios que aínda existen agora, non? E a base dos principios que hai agora, hai outra cousa, un dos libros que está aí precisamente, que é un Taquinum Sanitatis, co texto escribiuse no ano 1036 na cidade de Bagdad, pois o que dice os principios da salud basado en 5 puntos: para coidar a comida e a bebida, o aire que respiramos, o exercicio e o reposo, o control dos humores, que sería o control dos análises de sangre, bilis, orina, e quinto, os estados do ánimo. Hoxe en día todo o mundo se preocupa dos estados do ánimo, todo o mundo se preocupa da comida e todo o mundo se preocupa do ejercicio, ao menos eso é o que recomendan os médicos todos os días, non? E para ocuparnos do aire tuveron que pasar 20 siglos para chegar á conclusión de que... E nestes códices, nestes tratados, tamén se fala mesmo da mitoloxía que envolve, digamos, a estas plantas. Falábamos, antes de iniciar esta entrevista, por exemplo, a mandrágora, que tiña unha peculiaridade moi concreta, incluso para extraela da terra. Bueno, a mandrágora era unha planta que se utilizaba para predisponer o embarazo nas mulleres que non conseguían quedarse embarazadas, non? Entonces a mandrágora é unha planta que tiña unha raíz similar a unha remolacha, non? Entonces dicían que a mandrágora, ou arrancala, tiña forma de figura humana. Entonces de noite os pillos, como sempre, con a navalla, labaraban a mandrágora, enterrábana, e logo, para evitar eso, difundiuse que o que arrancaron a mandrágora e a mirara morría. E entonces que faían? Ataban un can a mandrágora, puñan unha comida para que non escapara nun momento, arrancaba a mandrágora, e logo a persona podía acoller e utilizar e conseguir un embarazo deseado, non? E non era maltrato animal. E non era maltrato animal. Señor Moleiro, podíamos seguir falando moito, pero non hai tempo para máis. Gracias, que a exposición sexa un éxito e que o seu traballo como bibliógrafo, como editor destes facsímiles siga frutificando e podamos ter xollas en facsímil destas características. Moitísimas gracias a ustedes. Eu creo que a oportunidade de ver esta exposición é o poder ver o mellor que hai no Metropolitan, o mellor que hai na Biblioteca Nacional de Rusia, no British Museum, na Biblioteca de Francia, indo a un solo sitio, na Biblioteca de Lisboa ou de España, non? Perfectamente, Manuel Moleiro, gracias. Moitísimas gracias. Éxitos. Gracias.